Bueno, Jimmy, parabéns por esa clasificación para final. ¿Qué valoración faz deste partido? Bueno, moitas gracias por todo. Nada, pois o partido ao final pois foi nos os primeiros 20 minutos. E a partir de aí eles tiveron o balón. Non tiveron as ocasións, pero sí que é verdad que nos quitaron o balón durante todo o partido. Nos non matamos o partido e tivemos que sufrir hasta o final. Daba a sensación de que co 2-0 ia ser o mellor un partido cómodo, pero ni moitísimo menos, non? Porque na segunda metade o guión foi moi diferente. Sí, eu tamén pensaba que con 2-0 pois tocarían máis o balón, pero nada, eles arriscaron máis, foron a polo partido, e nós, pois, non sei se era por medo ou por non sei que, metímonos atrás e bueno, ao final, como resultado, pois, era bo para nós, pois aguantamos e a segunda parte, pois nada, tocou nos sufrir, se enter o balón e esperar algunha contra. Un auténtico golazo, teu, non, Jimmy? Sí, bueno, un poquinho de sorte aí. De cara a final, a última de cara a final, a quen prefires? Ou un play ou non é favorito? Pois, non sei, a ver, dame igual quen pase, non? Igual por amizade ou por tal, teño máis xogadores no Arosa, pero daríame igual que pasara o Ourense como Arosa.